Ben, pois imos cerca dese aeroporto, imos en directo ata Redondela, un dos extremos da Ponte de Rande, porque ali, dende hoxe, xa hai, Demetrio Morenza, moi boas noites, 6 carrís. Efectivamente, moi boas noites. Sí, a pesar dos retrasos acumulados, esta obra da ampliación da Ponte de Rande hoxe cumpriu un capítulo fundamental, un dos traballos que viña a poñer colofón a parte máis delicada na ampliación destas obras. Falamos da colocación desas últimas doelas na construción dos dous carrís que están construindo de xeito paralelo aos xa existentes e que, como decíamos, que veñen a ampliar esta Ponte de Rande. Con todo, hai que dicir que ainda tardarán en poder ser habilitados para a circulación. Unhas obras que, a pesar dese retraso acumulado, continúan marcándose un objetivo para que estean rematadas a principios do ano 2018 e que veñen a parte de ampliar esta Ponte de Rande que se unirá ca futura autovía do Morrazo. Así que, como decíamos, unhas obras que continúan tamén de noite, que continúan día e noite. De feito, agora poden ver vostedes ao fondo esas luces da ponte que axudan aos operarios a continuar cas súas obras. Como decimos, hoxe asistíamos a esa colocación das últimas doelas da ampliación deses dous carrís, aínda hai que esperar un pouco para que se podan ser habilitadas para o tráfico.